Bueno, Mónica, non sei se está nerviosa, pero parece que hai bastante xente, que non é por meter expresión, pero... Pois a verdade é que algo sí, logo ti non. Sí, un pouco. Bueno, e que che parecen os vídeos gañadores? Pois moi ben. Eu xa o ano que ven facendo capítulos de Bamboleo na televisión de Galicia. Bueno, xa se verá. Será mellor dar paso á nosa compañeira, que está desexando lernos unhas palabras e despedida. Sen máis demora, damos un aplauso a Bea. Boas noites a todos. Primeiro de todo, dicir que non é sinxelo para min, dicir isto e supone que para ninguén máis, falar diante de vos. E segundo, tampouco quero que isto se faga moi extenso. A nosa andaina no Inspector Colmeiro comezou no 2007 cando éramos uns pequenos ignorantes e temerosos do rumor de que nos tirarían a fonte no primeiro día. Cada curso parecía unha copia do curso acabado. Chegaba setembro, volta a rutina, novos compañeiros, esperar a que volvese outra vez xuño. Quedaba moi lonxe pensar cando remataría todo isto. Todo parecía ir sen ningún rumbo ano tras ano ata que chegou o bacharelato. Sí, primeiro de bacharelato. Ese ano no que a amizade tivo un papel fundamental. E ese ano no que Laura, despois de tantos anos, atopou o seu lugar dentro da clase. Sen dúbida, o ano que marcou o noso cambio. Xa non éramos simples compañeiros, éramos unha pequena gran familia, coa que vivimos inolvidables momentos como Roma. Aínda así, esta unión mantívose en segundo de bacharelato, coa incorporación de Miriam, Nerea Alvarellos, Jacobo, Alberto, Franklin ou o desaparecido Damián. Pero este ano tampouco ten nada que envexarlle ao outro. Quen se olvidará das discusións entre Nerea Alvarellos e o profesor de filosofía sobre como entender aos homes? Ou quen nunca recordará a expresión "vou facer queixos de Juan"? Un ano que dá para moito. Probablemente o que máis longo se nos fixera e o que máis difícil fora, onde se xuntaban risas, choros, agobios e ao final de todo a palabra selectividade. Neste ano non faltaron os cálculos despois de cada examen sobre a nota que teníamos que sacar no seguinte para que a media non baixase, nin tampouco a compravenda de décimas. E se che fago un traballo voluntario para subir nota? Ou, veña, profe, que un 4,5 é un 5, apróbame. Nin a paleta de xamón da profesora de química a cambio dun aprobado. Estes 6 anos pasaron nun chiscar de ollos, nos cales pasamos de ser uns nenos a ser xa uns adultos. Non fai falta máis que mirar para xir o home que é o corpo que ten. Ainda que son moitos anos, lembrámonos de todos os profesores e antigos compañeiros que nos deixaron atrás, que compartiron este terzo da nosa vida. E tamén nos lembraremos de todos os profesores deste curso, aos cales me gustaría dedicarles unhas palabras un por un, pero que a falta de tempo mo impiden. Tamén quero recordarlles aos meus compañeiros que, aínda que os nosos camiños comecen a separarse, non debemos olvidarnos da pequena gran familia que formamos dende o ano pasado. Foron grandes momentos, bons e malos, pero que a pesar desas broncas ou enfados, eu acordareime só dos bons momentos, desas conversacións ou do típico trapicheo de apuntes por WhatsApp en época de exames. E avisarvos a todos vos tamén que andedes con ollo e non vos coloquedes debaixo dun mental, non vai a ser que por casualidade calquera vai a tirar. Por último, para xa rematar, sen desmerecer a ningún outro profesor, quero agradecerlle en nome de toda a clase a nosa titora Iria o que fixo por nós. Que a pesar das épocas nas cales a miña mente lle colleu recelo, e que ela o sabía, que aínda que para o ano non estea aquí porque se vai a por razóns moi bonitas, que nos acordaremos dela e destes 2 anos como profesora. Xa rematado, dito isto, quero dicirle a todos boa noite e disfrutade dela, que isto está rematando e para o ano xa non nos volveremos a ver, estar xuntos. A moitos de nós. Si, foi todo moi melancólico, menos mal que temos a Xoan Carlos. Que nos vai animar un pouco co seu discurso. Supoño que 6 anos darán para falar moito.
Bueno, vamos a ver, eu... A verdade é que para empezar a meter aquí a anécdota de todos facíaseme moi curta a cousa. Como estiva do cine, pois eu vou facer un discurso a través do cine. Pone en grande que non sei... Bueno, vamos a ver. Di unha canción de Luis Eduardo Aute que todo na vida é cine e os soños cine son. É que ás veces as nosas vidas, os nosos desexos, os nosos soños son como un filme. Unhas longametraxes, outras curtas. Unhas en branco e negro, outras a todo cor. Unhas mudas, outras con exceso de efectos sonoros. Unhas rodadas en interiores con fondos artificiais, outras realizadas no exterior ante escaparates naturais. Unhas valéndose de medios humildes, outras dispoñendo dos máis avanzados elementos tecnolóxicos. De aí que o cinema, baixo o seu halo de fantasía, sexa reflexo de distintos episodios a través dos que pode transcorrer a vida de cada un de nós. Atendendo a este presuposto, tentarei artellar un discurso no que vós sodes protagonistas implícitos. Ao carón de cartéis, de filmes, de todos coñecidos, poderedes observar ditos e frases pronunciados en algún momento desas producións. Reflexionade sobre eles, valoradeos, e se algún vos pode axudar a orientar a nova etapa da vida que ides comezar, tedeo en conta e poñedeo en práctica. É que o mundo é moi grande, en el cabo de todo. Por iso sempre pode haber alguén que te tente a tomar o camiño fácil, ao estilo Corleone, dicíndoche: vouche facer unha oferta que non poderá rexeitar. Pero ti, persoa de criterio firme, terás que ser capaz de responderlle que non todos os tesouros son de prata e ouro. Hai cousas máis importantes que a fama e o diñeiro fácil, e é que a vida sen liberdade non ten sentido. De aí que ti teñas que exercela de cando en vez, levando ata o extremo de que somos nós os que escollemos a quen deixamos entrar no noso mundo. Ti és libre. Durante estes 6 anos no Pintor Colmeiro tentamos preparartes para o que vas a topar máis aló. Ti és meu. Agora nós, os profesores, só podemos facer noso o dito de Orfeo. Eu só podo mosarche a porta. Ti és quen ten que atravesar. A partir de agora terás que asumir maiores responsabilidades. É unha consecuencia necesaria da liberdade que terás que exercer. Iso é algo bo, xa que ninguén pode elixir o seu destino. Un rei pode mover a un home, un pai reclamar a un fillo, pero non esquezas que, inda que aqueles que te moven sexan reis ou sexan homes con poder, ti és o único responsable da tua alma. Exercer a responsabilidade implica vivir conforme a tua conciencia, conforme o teu xeito, e non por aparentar ante os demais o que non és realmente. Se obras así, a veces preguntarás: por que eu? Por que faz isto por mí? E diránche: porque és unha boa persoa, incluso cando crees que ninguén te está mirando. Actuar sen procurar a loa fácil, sen que saiba a tua man esquerda o que fai a dereita, é algo complexo. O non ir á cabeza de reivindicacións e de manifestación non significa que non esteas comprometido coa problemática social que se toque vivir. Pensa que ás veces o silencio é o grito máis forte. Hai silencios que falan do mesmo xeito que hai verbas que non din nada. Se cadra agora é hora de que te deixes arrastrar polo teu corazón, sobre todo cando teñas que entrar en contacto co outro. Todo o que aprendiches aquí, todo o que vais a aprender aló onde vayas, non terá sentido se non o aplicas no teu corazón. A nosa ciencia fíxenos cínicos, a nosa inteligencia, duros e falta de sentimentos. Pensamos demasiado, sentimos moi pouco.
sabía nada. Foi Dios, Desde o corazón terás que enamorarte co sentimento e paixón na procura da tua media naranja. As rapazas procuraredes un home que te acompaña ata a praia, tapando os ollos coa man só para que poida descubrir a sensación da area baixo os teus pés. Un home que te esperta ao amencer, ansioso por falar contigo e que morra de gañas por saber que dirás. Os rapaces teredes medo porque vos daredes conta de que o corazón dunha muller é un océano de segredos. Pero xuntos, tanto se é pola praia como se é con medo, gozaredes da fortaleza que dá o amor nos momentos de dificultade, nos momentos nos que diredes a coro. O mundo derrúbase e nós namoramos. E aí cando os rapaces aparcaredes os vosos medos e faredes vos aquela máxima grega que di: escolla unha muller da cal poides decir, podería escoller a máis fermosa, pero non mellor. En canto ao que te espera aí fora, vas a topar con moitas dificultades, con moitos sensabores que te farán por veces recuar e fuxir do que te rodea, pero, en realidade, o mundo non é exactamente unha merda. Ainda que supoño que é duro para aqueles acostumados a que as cousas sexan como son. Ainda que sexan malas e non queren cambialas, danse por vencidos, entón séntense como perdidos. Por iso ti nunca deixes que ninguén che diga o que non podes facer algo. Se tes un sueño, tes que protegelo. As persoas que non son capaces de facer algo diránche que ti tampouco podes. Se queres algo, vai por el e punto. Tes que loitar polo que queres, xa que o guerreiro non se rende ante o que lle apeixoa. Atopa o amor no que fai. Cada momento é único, non hai instantes valeiros. A maxia de librar batallas máis aló do humanamente soportable basease no máxico que resulta arriscalo todo por un soño, que ninguén máis alcanza a ver, excepto ti. E se, como dixemos ao comezo, todo na vida é cine, e os soños cine son, eu coido que os soños son moi importantes e deberíamos facerlles caso. Tens que perseguirlos, facelo realidade. Para iso tens unha vida por diante, unha vida na que só ti podes decidir que facer co tempo que se che deu. E nese tempo procura facer o ben, procura facer feliz a quen tes ao teu carón, para que cando se vai achegando o solpor poides dicir que a miña conclusión é que a xenreira é un lastre. A vida é demasiado curta para estar sempre cabreado, non merece a pena. Recorda que a esperanza é algo bo, quizás o mellor de todo, e as cousas boas non moran. Loita, soña, ama, respeta, comparte, vive. Só así poderás sacar a felicidade, e cando a acades, goza dela a tope. Deberíamos vivir a felicidade intensamente, teríamos que poder agardar, para que nos momentos que nos faga falla, puidésemos coller unha pouca. E se me permitides, un último consello. Non esquezas nunca de onde ves. Síntete orgulloso, orgullosa das túas orixes. Iso farate libre, coherente, humilde e consecuente. Xa que aquel que traizoa a súa cultura non pode predicar sobre os seus costumes. Estimados pais, grazas por confiar en nós a formación dos seus fillos. Un por un son extraordinarios, cumpridores nos estudos, afectuosos e agradables no trato. Noraboa, rapaces, disfrutade deste momento, que o tedes ben merecido, con postura no acto, moderación na cea e sobriedade na festa. Sen dúvida, son películas inesquecibles. Sí, ainda que de sobriedade na festa. Sí, penso que xa é máis difícil que atoparse nos bares de Roma. Juan? Tamén vos a que andaríades no canto de mirar para os monumentos. Se nós atendíamos a todos, muller. Sí, en fin, será mellor darlle benvida a Sara Villar, que nos quere deleitar con unhas palabras. Un aplauso. Bueno, 24 de maio de 2013.
E agora son as 9:33, exactamente. Agora estou me preguntando que me mandaría a mí meterme nestas. Estou me repetindo de verdade, pero bueno, alguén tiña que facer. Logo destes 6 anos no Colmeiro, chega o momento de facer balance e dar por rematado este capítulo, que tantas páxinas encheu da nosa vida. Algúnas para queimar e outras para marcar, pasando polo día a día. E agora que nos imos, miramos cara atrás e valoramos, estranaremos esa rutina da que tanto nos temos queixado. Cando chegamos a primeiro, non tiñamos nin idea dos lazos que se ian formar entre nós. Pouco a pouco, os compañeiros foronse transformando en amigos, e non só iso, senón que comenzaron a ser unha peza imprescindible nas nosas vidas. Cambios de clase, recreos e especialmente excursións deronnos a oportunidade de coñecer aqueles cos que nos tocou convivir. Parecíamos tan diferentes, pero co tempo descubrimos que éramos máis parecidos do que nós mesmos creíamos. A raíz das experiencias, sobre todo nos momentos máis duros, démonos de conta de que xuntos éramos máis fortes e eficaces, de que estábamos aí os uns para os outros, como compañeiros que somos. Sen dúbida, xamais esqueceremos todas esas risas, vagas, sorpresas, discusións, alegrías, debates, plans e ilusións das que estiveron repletos estes 6 anos no instituto. Como olvidarse deses días esquiando en San Isidro ou Andorra, recorrendo a Mérida máis clásica, disfrutando de Londres, mentras practicábamos o noso inglés, e coñecendo o canto de Roma da man de Óscar e as súas bromas. Todas esas viaxes non terían sido mesmo sen a compañía de Xosé Encina, Suso, Eliseo, María, Chus, Marisa, Belén, Elena e Xoan Carlos. Finalmente, e antes do que pensábamos, chegamos ao último máis temido curso, segundo de bacharelato. Dende o primeiro momento, os profesores confirmaron os nosos temores. Nunca se me esquecerá a primeira clase de filosofía deste ano, na que nada máis comenzar, Moreiras díxonos: "Ídelo pasar mal, segundo é puro estrés". E non lle faltaba razón, porque sobre todo ao principio custounos adaptarnos, pero co paso das semanas, con tanta materia e exames, fomos acostumando. Ainda que os nervios, o agobio e as horas de estudo sempre estiveron presentes, e seguirán estando ata pasar a temida selectividade. Chegados a este punto, xa non sabería dicir se foi máis difícil memorizar tanto temario como as benditas definicións de xeografía ou facer que Mateo estivese calado. E ata nos momentos de máis tensión, nos que xa non sabíamos que facer con tanta ficha de cociña e tanta diapositiva de coche, sempre houbo tempo para un San Benitiño de Lérez de Calviño que tanto nos fixo rir. Esta canción que estamos escoitando ten para min unha mensaxe coa que deberíamos sentirnos identificados. O espectáculo debe continuar. Ainda que este capítulo remate, vai comenzar outro novo, que ainda non sabemos se será mellor ou peor que este, pero o que está claro é que esta historia ainda lle queda moito para chegar ao final. Para rematar, quero darlle as grazas a todos os que fixeron posible máis levadeiro este curso, os que nos aguantaron día tras día cos nosos nervios e agobios, e tamén aqueles que nos acompañaron ao longo destes 6 anos no Colmeiro, que nun principio parecían moitos, pero ao final quedaron sen nada. Moitas grazas a todos. estivo moi ben, pero seguro que a que ven agora non lles merece nada, ou que? Sí, deu-nos moito traballo convencelos, pero ao final accedeu a deleitarnos coa súa impecable oratoria. Ui, Moisés, se te están afectando os diálogos de Platón, Sí, vai ser mellor que suba David Moreiras. Seguro que de filosofía...
Seguro que de filosofía entende máis que a ti. Eu xa me deixate só. Hai ejemplos papás. Cala, tío, cala. Falas moito. E outro moreno. Bueno, despois de toda esta presentación, discursos, en fin, eu creo que aquí non vou quedar en moi bo lugar, porque o discurso de Xoan Carlos foi moi bo, e o das alumnas, desde logo, foi fantástico. Así que eu espero non facer unha cousa moi academicista, e, bueno, vamos a ver o que me sale aquí, unhas palabrillas que me parei. Estimados alumnos, nais, pais, familiares, amigos, profesores, en fin, os protagonistas deste acto, moi boas tardes. Por cortesía, tratarei de ser breve e claro. Antes de nada, debo expresar de corazón o meu agradecemento por tervos dirixido a min para pedirme que fose eu que vos dese este discurso de despedida. Síntome un pouco abrumado, pois eu sou un simple profesor que está por primeira vez neste instituto, que cheguei onte, hoxe estou aquí, e mañán é moi probable que non estea aquí con vosco, sino no outro centro. Non fui, pois, partícipe da vosa formación nos anos anteriores, e por iso me sentí sorprendido cando impedistes con tanta existencia que tiña eu que darvos este discurso de despedida. Pois ben, o tempo pasa e por fin rematou o segundo curso de bacharelato. Como vos dixen, cando me presentei por primeira vez, me acaba de recordar aquí Sara, ante vos, ia ser este un curso un pouco especial, máis curto no tempo, estresante ao máximo, moi intenso e incluso agónico por momentos. Pero xa está, para uns foi moi ben, para outros mellorable, e outros aínda deben esperar a seguir preparándose para conseguir un breve. Seguro que o van a lograr. Agora só faltan para moitos de vos uns días máis de febril estudio e nervios antes de facervos as probas de acceso á universidade que, sen dúbida, habedes de superar. Rematades unha etapa e iniciades o tránsito cara a outra, se cabe máis ilusionante como é a dar inicio á formación superior, sexa na universidade ou na formación profesional ou, por que non, e nunha ironía, na inserción na vida laboral. Os tempos actuais tan difíciles e duros non nos fan ser optimistas, certamente, pero non debemos perder a ilusión nin a fortalecer espírito e carácter. Ábrense novas perspectivas, novas expectativas, novas ilusións, claro que sí. Comezar unha carreira universitaria, bueno, creo que ahora se chama grau, non? Ou un ciclo formativo superior. Quizás un cambio de residencia para moitos de vos. Chegou o momento de voar do niño, para algúns, e vivir lonxe da casa. Noutros casos, que se haxe que mudar, a distancia será menor. Novos amigos, novos compañeiros, novos profesores, novas experiencias inéditas, que, sen dúbidas, faramos madurar como persoas e formaramos profesionalmente. Durante estes anos de formación no instituto, que non esqueceredes, eso é indubitable, os profesores que pasaron polas vosas vidas trataron de formarvos, instruirvos, de ilustrarvos con maior ou menor fortuna nas diversas áreas do saber e no voso crecemento persoal. Pero non debedes esquecer aos vosos pais e nais que tantos esforzos e sacrificios tiveron que facer por e para vos. Pero tanto estes sacrificados pais e nais como nós, os profesores, estamos a sentir agora unha inmensa satisfacción por ter chegado este momento, como é a obtención do título de bacharelato, que marca o final dunha etapa e o inicio dunha nova andaina. Sentimos unha gran emoción e congratulámonos vivamente de ter chegado por fin este momento. Como dicía antes, ábrese, pois, ante vós unhas novas expectativas que marcarán a vosa vida persoal e profesional. Decía tamén que os tempos son duros, e apretar os dentes e non desfalecer baixo ningún concepto. Permitídeme, pois, que humildemente vos dé algún criterio, guía ou, se queredes, consello de alguén que ten algúns, sexamos xustos, bastantes máis anos que vos. E xa leva no lombo algúns costuros dados polo transcorrer da vida. Vaya por diante que non pretendo ser pretencioso, nin líbreme Deus estades obrigados a facerme caso. Faltaría máis. Pero digo a alguén que cree ter por momentos conectado con vos e tamén rir e aberta e francamente. Nesta profesión sempre me gustou, aparte de ensinar, ser accesible e ter unha relación máis cercana cos alumnos. Tratar de vivir e compartir con eles, a medida do posible, as ilusións e tamén as frustracións, que por desgracia tamén se dan. Levo pouco tempo aquí e non sei se o conseguiría, pero, desde logo, esa foi a miña intención. Pois ben, o primeiro é a dignidade. Vivir con dignidade non é doado no actual momento, pero merece a pena intentalo día a día, porque
Vivir con dignidade comporta valor, virtude, excelencia. É ser coherente e fiel a un mesmo coa súa liberdade, os nosos principios e valores. É un mérito que se consigue moi lentamente, pero que desgraciadamente tamén se pode perder nun instante. Vivir con dignidade axudaravos, fortalecerávos nos momentos difíciles que chegarán seguro. Pero na procura de ter momentos de felicidade é ser o menos infelices posible. Estades en proceso de conseguir definirvos a vos mesmos e lograr, por tanto, esa mellor dignidade. Pero tamén necesitamos dunha dose de ilusión e de optimismo para afrontar con máis decisión esas metas que se vislumbran no horizonte. Ter ilusión, que non ser iluso, en que podemos chegar ao noso objetivo, con esforzo, por suposto, pero tamén con as pingas de utopía. Utopía non no sentido de conseguir unha sociedade ideal, un xeito platónico como idearon outros célebres pensadores que non vou a citar agora para non facer isto máis longo e tedioso, senón no sentido de reclamar un cambio profundo de cara a lograr un mundo mellor, aunque non sexa perfecto, porque os seres humanos non somos tampouco perfectos. Claro está. Non debemos, pois, estimados alumnos, conformarnos e resignarnos co que hai. Necesitades mostrar que se poden facer as cousas de outro xeito, de cara a unha maior honradez, compromiso moral, solidaridade, e, en fin, como dixen antes, unha vida digna. Xa remato, pois, dando de novo as gracias a todos por estardes aquí acompañando a estes novos bacharéis e as súas familias, teron rematado un ciclo de formación e estar ás portas dun ilusionante novo tramo vital. Desexo-vos o mellor, que se cumpran as vosas ilusións, que logredes aquelo polo que agora ides empezar a traballar. Moitísimas gracias, pois, parabéns por estes alumnos e por estes familias. Sen dúbida, botaremos de menos a túa filosofía. Pero non a asignatura, sino a súa filosofía de vida. Ben, é o momento de recibir a ben especial para moitos de nós. Alguén que explicaba a literatura como se fose un conto. Démoslle a nosa benvida a Nati Diegues. Ben, como estás? Eu ben, e vos? Nós tamén, xa nos ves. Xa vos vexo, xa. Ben, en primeiro lugar, queremos agradecerche a tua presencia hoxe con nós. Seguirse un esforzo para estar aquí. Moitas grazas por vir. De nada. Entón, contanos, como che foi desde que marchaches? Botanos moito de menos? Moito, foime moi mal. Desde aquel ano, fatal. Fatal. Onde vai ese cuarto da ESO a EB que botaba eu tanto de menos? Perdón, pasou. Pois a ver, faltábame Rebeca, faltábame Rita, e faltábame Orrio ao final da clase, e faltábame do outro lado a Siro, a Manuel Colmenero falando, etcétera, etcétera. Non foi o mesmo. Comprendo. Dormindo. Cal é o mellor recordo que te quedou do IES Pintor Colmeiro? Non me quedou somente un. Non vou dicir un, quedaronme moitos. Moitos. En xeral do alumnado e tamén do profesorado, claro está. E o sorriso de Sara por todas as mañás. Bueno, esta pregunta é un tanto anecdótica, pero tiña que facerla. Que se te pasaba pola cabeza cando Brais te chiscaba un ollo? Pois eu fui mirando o que teño. Non me daba conta. Eu pensei que dormía. Non, seguro que non. Pois pensaba. Bueno, se alguén quere facerlle unha pregunta, está no momento. Non. Bueno, os meus parabéns a todos, de verdade, a todos e a todas, Pasadeo ben e gozade do momento, vale? Estades todos moi guapos. Gracias.